longo deste día, ao longo desta tarde, falamos de outro modelo para as persoas, outro modelo de xustiza social. E en ese modelo de soberanía alimentaria, as labregas e os labregos non estamos sós. Estamos con moitas persoas aliadas, con moitas organizacións aliadas, porque a loita polo dereito á soberanía alimentaria puido ser lanzado pola vía campesina, puido ser lanzado polo movimento labrego, pero xa é un dereito e unha loita de todas e de todos nós, igual que é a loita pola defensa do territorio ou a defensa de unha alimentación saudable e nutritiva. En primeiro lugar, vayan os meus agradecementos para todas as persoas que formamos parte desta loita común, en particular para todas as labregas e labregos que fan que isto teña sentido e que no seu día a día estean facendo realidade esa produción de alimento saudable para a poboación, esa conservación da vida, da biodiversidade, do patrimonio, da cultura, da nosa lingua. Un agradecemento especial para as persoas traballadoras do Sindicato Labrego Galego, porque son unha parte imprescindible do corazón desta organización. Quería comezar con unhas palabras que non son miñas, unha persoa, eu xa non diría aliada, unha persoa labrega, unha persoa referente, unha persoa da Chaira, o Gardo da Chaira. En este caso, as palabras que o mencionan tamén tampouco son miñas, son de Paco Fernández del Riego, son de Lourenzá. Paco Fernández del Riego é de Lourenzá, e dicía: gustaba yo a Manuel María entregar a vida na poesía e entrar e seguir con ela no corazón do povo. Nos seus versos amosou unha visión sentida e vivencial da existencia dos campesiños cheiregos. Estas palabras que vou facer miñas, e que eu creo que condensa moito que somos o Sindicato Labrego Galego, o que son eu mesma, pois, son prestadas, son do Manuel. E din así: a Galicia labrega é a miña patria. Non teño máis bandeira, nin outra liberdade. Galicia é a miña patria. Pero que é iso da Galicia labrega? Ou que non é? A Galicia labrega non son prados, nin leiras, nin terras cruzadas por liñas de alta tensión. A Galicia labrega non son montañas, nin paisaxes inzadas de aeroxeneradores. Nin son casas nas que sexa un castigo vivir, porque teñen a poucos metros aeroxeneradores de máis de 200 metros. A Galicia labrega non poden ser casas nas que nos enfermemos, polo ruído dos aeroxeneradores, polos ultrasons, polas ondas de baixa frecuencia, pola contaminación lumínica, polas ondas electromagnéticas das liñas de alta tensión. En Galicia temos máis potencia eólica instalada que consumo e precisamos un novo modelo enerxético que non priorice a especulación e a ganancia de 4 empresas eléctricas por enriba da saúde, da actividade agrícola, da produción de alimentos, da vida das veciñas e dos veciños, da paisaxe ou do interese xeral. Nin máis falsas moratorias como as que nos vende a Xunta, nin máis enganos. Un novo modelo ao servizo da sociedade e da vida. Que non é a Galicia labrega? A Galicia labrega non son 6.000 hectáreas de augas podres e mortas na terra chá. Despois de que a mineira Erimsa extraia o seixo baixo o nivel da terra e os prados e as leiras que drenan na primavera e que producen abondosas forraxes e colleitas para as granxas da zona, deixen de facelo e queden anagadas todo o ano. Nin na terra chá, nin en Frades, nin en Mesía, nin en Oroso, nin en Ordes. Nin terras asolagadas por augas mortas, nin grandes balsas de lados tóxicos que poñan en perigo aos veciños de Arinteiro, en Touro, que cheguen a contaminar toda a ría de Arousa. Nin tampouco bombas de reloxería en ninguna parte de Galicia, nin en Corcoesto, nin en Lousame, nin en ningún lugar no que ameacen as nosas vivendas, as nosas terras, os nosos ríos ou as nosas casas. A alimentación saudable só se consegue con moitas persoas labregas producindo os nosos alimentos. Este é o noso lema: cuidando a terra, cuidando a vida. Un modelo que poña a vida das persoas e do planeta no centro, que é preciso con moitas mulleres e homes cultivando os nosos alimentos. A Galicia labrega non son só
toneladas de leite, toneladas de carne, palés de viño ou de mel, palés de castañas, palés de toneladas de tomates ou de hortalizas. Importa que no produce, como é a súa vida, como se produce, son saudables ou enfermanos, onde se produce, a miles de kilómetros ou ao redor das nosas casas creando vida. Os alimentos non nos poden enfermar, nin a nós, nin ao planeta. Hoxe, os alimentos enferman, están cheos de residuos, de antibióticos, de sustancias perigosas. A Galicia labrega faise con rentas dignas, con condicións de vida dignas. A Galicia labrega que queremos ten no modelo agroecolóxico de produción, na relocalización da produción e da distribución de alimentos, na venta directa, nos circuitos curtos, no achegamento das persoas produtoras e consumidoras aos seus cernes. Os seus cernes están nos principios da soberanía alimentaria. Temos que defender a terra para alimentarnos. A prioridade ten que ser que as labregas e os labregos poidamos producir alimentos saudables para o conxunto da sociedade, nun auténtico modelo de xustiza social. Temos que enfrontar estas políticas neoliberais e depredadoras que nos quitan dereitos cada día. Estamos nunha verdadeira encrucillada, pero enganámonos se pensamos que é conxuntural. Estamos ante un grave problema estructural. Un problema que vai ser maior no futuro. Depender en gran medida dunha compra de insumos e de importación de materias primas a miles de kilómetros colócanos as nosas granxas e as nós mesmos nun grave perigo. Todo o que dependa dos combustibles fósiles vai experimentar grandes subas de prezos e mesmo ser máis escasos no futuro. É unha grave irresponsabilidade seguir pensando que a enerxía vai estar disponible sen problema e mesmo que a alimentación das persoas e dos animais dependan desas importacións. Precisamos un gran cambio no paradigma económico e nas políticas agrarias. A alimentación saudable e nutritiva debe ser un dereito. Na actualidade todo está deseñado para que as grandes empresas obteñan grandes beneficios, para que a distribución teña grandes cantidades de produto a baixo prezo. O Deus é un mercado global, sen rostro, sen paixón, sen compaixón. Baixos prezos para a xente produtora e grandes beneficios para o capital. Non hai Galicia labrega se non hai prezos dignos para os nosos produtos. A lei da cadea non pode seguir sendo un fermoso conto para enganarnos, unha foto para que queden ben os políticos de turno, para que quede ben no Ministerio ou porque a Xunta se desentenda, se siga desentendendo como se as cuestións non foran ninguna con eles. Precisamos ferramentas para que a prohibición de vender a perra sexa algo real, índices oficiais de referencia, sistemas de mediacións de contratos agrarios e gandeiros. E todo isto é unha responsabilidade, e hai responsables, claro que os hai. As administracións públicas teñen este cometido. A Galicia labrega non son os grandes proxectos de fondos de investimento, nin os proxectos de grandes empresas como Suresport, ou outras que empregan a man de obra como se fóramos recursos de usar e tirar. Empréganos as persoas como a recursos de usar e tirar. Nun momento dado precisan 300 persoas temporeiras para recoller a colleita, de sol a sol, cuestionando o descanso, mesmo para beber, para alimentarnos ou calquera descanso necesario. Alónxense onde faiga falta, en hostais, se non hai hostais, en garaxes, onde sexa. Isto está aquí, isto non está só na televisión, está ao lado das nosas casas e debemos reaccionar. Cando acaba a colleita, que marchen, para onde poida. Somos moeda de usar e tirar. Temos unha grave responsabilidade o conxunto da sociedade neste modelo que intentan implantarnos. No modelo que defendemos hai veciñas e veciños, hai comunidade, hai nenos e nenas que precisan servicios educativos públicos de calidade. Precisamos unha sanidade pública de calidade no rural e no urbano, tamén o servizo da sociedade. Hai persoas maiores que poden seguir vivindo acompañadas e coidadas rodeadas dos seus hasta os seus últimos días. Necesitamos un rural que recoñece e visibilice a achega fundamental das mulleres e dos homes do rural e tamén recursos para que non haxa ningún tipo de discriminación. Necesitamos medios de vida para que a mocidade poda seguir vivindo no rural, para que haxa servicios públicos de calidade e para que haxa futuro. O dito,
Só moitas labregas e labregos serán capaces de producir os alimentos saudables que precisa a sociedade. Por iso, a Galicia labrega é a nosa bandeira. A Galicia labrega é a nosa patria. Globalicemos a loita, globalicemos a esperanza. Moitas gracias.